Hoxe, imos a sentirnos máis aló da distancia, comunión de fe e de amor cos nosos familiares e amigos que están na terra. Tamén pediremos polos uruguaios que están a vivir e traballar en Galicia e recordaremos aos que xa partiron para que Deus lles dea con. Ao longo do camiñar